si hai futuro en el Concello de Ourense. En primeiro lugar, evidentemente, pouco que dicir, totalmente en contra de todo o que non se faga como se ten que facer. Eu o futuro vexo que se traballamos e se facemos as cousas ben, o futuro ten bons visos. Estou totalmente de acordo co que dicía Lalo. Primeiro, levamoslle reclamando orzamentos dende o principio de mandato, leva cuns orzamentos prorrogados dende fai xa máis de 4 anos. O que négome e nos negamos dende o Partido Popular é a paralizar a cidade 4 anos por culpa de non ter orzamentos, entón temos que facelo do xeito que veñen. E con respecto á moción de censura... 15 días, non faría falta 4 anos, 15 días. Con respecto á moción de censura, dende o primeiro momento que se fixo ese paripé de moción, o Partido Popular, ademais do noso presidente provincial, de Luís Menor, se dixo dende o primeiro momento que nós estábamos abertos a negociar e a falar cos demais partidos para levar a cabo esa moción de censura. E que ademais nos poñíamos en riba da mesa propostas para que esa moción de censura se fixera ben. Os que, volvo a repetir, os que se negaron, o Bloque negouse en rotundo a facer nada con nós. Entón, así, con ese sentido, pouco se pode facer. E nos estamos abertos, Lalo. Se agora mesmo veñen os partidos... Eu compro o teu discurso hasta aí. Pero a partir de aí, que impide que agora se faga? O Bloque Nacionalista Galego e o PSOE están dispostos a que nos sentemos a falar dunha moción de censura. Nos estamos totalmente dispostos. Eso dixémolo sempre e dicímolo agora igual, pero a sentarse a falar, non a vir con exixencias puras e duras e con obligacións e con prexuicios postos. A sentarse a falar, nos estamos totalmente dispostos. Hasta aquí en portada. Quisiera despedirme con un recuerdo para los casi 200 fallecidos y cerca de 2.000 heridos en los atentados del 11 de marzo de 2004, un día como hoy, hace ya más de 20 años en Madrid. Recuerden que mañana a las 11:30 horas estaremos de nuevo aquí, analizando lo más granado de la actualidad ourensana. Muchas gracias y gracias por seguirnos.